A proba vai ter lugar este sábado a partir das 7 da tarde no campo da Senra. O triangular estará composto polo Umia, o Ribadumia e o Rápido de Bouzas. Os vigueses son o combinado convidado este ano á proba, que suma xa ás súas costas 28 edicións. Este ano o equipo organizador é o Ribadumia Fútbol Club. O que desexamos é que o tempo nos acompañe, que sea unha boa tarde de fútbol, unha bonita tarde de fútbol. Nós, desde o Club Deportivo Ribadumia, marcámoslo como uns partidos de preparación para a temporada que nos ven encima. Desexamos que non haya ningún percance, ningunha lesión que nos lastren como nos lastraron o ano pasado. O torneo Concello de Ribadumia de fútbol consolidouse xa como un dos eventos deportivos do verán na comarca do Salnés. Eu fui casi un dos principales promotores deste evento, é dicir que acordome que ademais a primeira edición se había feito no campo da Senra precisamente, e bueno, disfrutei non xogando porque xa tiña moitísimos anos daquela, pero bueno, como directivo, como entrenador naquele entonces e todo eso, pues disfrutando de que ese torneo fora collendo o auge que colleu, que ahora mismo pues creo que é un referente na comarca. Creo que o trofeo do Concello de Ribadumia é unha cousa moi importante, sobre todo por ribadumienses, penso eu. Pero o Concello, o torneo serve para unir lazos entre veciños e fomentar os valores da sociedade. Creemos que é fundamental o deporte neste Concello, non? O deporte é unha das actividades que, bueno, pues nos axudan ou que defenden os valores da sociedade e, polo tanto, pois defender precisamente eses valores que son tan importantes, pois o Concello de Ribadumia, pois evidentemente se ten que implicar cada vez máis. Este torneo pois sirve precisamente para poñer en valor o deporte. O rexedor aproveitou para lembrar que xa está aberto o prazo de inscripción para a Gala do Deporte do Concello deste 2019, pecharase o vindeiro 20 de agosto.